xamón da cañiza é o mellor de todo o noroeste español, incluído Portugal, e dende logo dos mellores de España. E polo tanto, un gran atractivo que a cañiza soubo usar para convertir a cañiza nunha referencia gastronómica en torno a un produto certamente delicioso, non? Se estuveramos nun ano normal, esta sería a 55 edición da Festa Feira do Xamón da Cañiza, pero, lamentablemente, pois levamos esta segunda edición na cual non podemos desenvolver os actos que habitualmente se viñan facendo. Pero si estamos desenvolvendo toda unha serie de actividades, moitas delas subvencionadas e incluso por iniciativa da propia Diputación de Pontevedra, con a cual é de agradecerlle a forte iniciativa desde un punto de vista cultural, desde un punto de vista musical. Viva a Festa do Xamón, sonriamos, intentemos ser felices e se fai facendo estas cousas. Así que, alcalde, parabéns por non rendirse, non nos podemos rendir. Hai que ser optimistas cambia o mundo e, claro, degustando xamón podemos ser moito máis felices e tamén ser máis optimistas.